rei revirado. Ola, amigos, isto que está aquí diante e que semellan ser 3 cartas normais e correntes son en realidade un rei e 2 cartas séquito que o están a flanquear. Pero como este é un rei traveso, cando embruxemos a corte dicindo oink oink, veredes como aproveita para darlle el só ás costas aos seus súbditos, que si quedaron encantados, xa o miredes por diante ou por detrás. Únicamente se retiramos agora o encantamento dicindo de novo oink oink, o rei revirado volverá da la cara e así, entre volta e volta, todo volverá a estar como cando comezou. Para facermos o truco de hoxe precisamos 2 cartas normais e unha carta trucada. Aquí temos as 2 cartas normais e a trucada, que son 2 reis pegados polas costas. Primeiro, hai que pegar a metade dunha carta calquera nunha das caras e logo, por riba do outro rei, a metade restante xusto detrás da outra. A hora de poñela no medio, nada de mostrar esta parte, e así ninguén dubidará de que o que levamos na man son 3 cartas normais. Se as xuntamos e lles damos a volta, cando as abramos, as 3 aparecerán do revés, tal e como estades a ver. Pero se as xiramos deste xeito e dicimos oink oink, faremos que o rei se vexa de cara, ocultándolle a todos a metade trucada. Esta de aquí. Se o que queremos agora é volver ao punto de partida, nada máis sinxelo. Só teremos que darlle de novo volta ás cartas, vedeas ben, xiralas, isto é fundamental, dicir oink oink e as 3 xa estarán mirando para nós. Agora o truco está nas vosas mans.